Artistas e artesáns de Sarria mostrarán ao mundo obras como estas, a partir do próximo domingo. Buscamos artistas e artesáns na súa casa, casas que están preto do camiño, entonces veñen con moita ilusión para que a cantidad de peregrinos que pasa, sobre todo neste tempo, moito peregrino estranxeiro, para que vexa as súas obras. Cultura e tradición ao seu paso polo camiño francés, no que será a 10ª exposición de artistas e artesáns da comarca de Sarria. Neste evento xúntanse tres cousas que van na man. Os que somos de Sarria sabémolo moi ben, que é Sarria, o Camiño de Santiago e os artistas dos artesáns. Non se podería entender Sarria sin ningún desos dous elementos. Señas de identidade dunha vila que abrirá as portas do vello cárcere durante un mes e medio. Ubicada a exposición no antigo cárcere, que está ubicada por xusto nun punto importante do Camiño de Santiago, e iso fai que por ali se acheguen persoas de todo o mundo, literalmente. E onde os visitantes poderán apreciar máis de 400 obras de 75 artistas e artesáns veciños da comarca. Nos estamos encantados de poder enseñar as obras de todos os nosos veciños e que sean así apreciadas no mundo. Unha exposición que contou na súa última edición cunha gran acollida. Hai cantidad de peregrinos, de feito, o ano pasado fixemos unha contabilidade de xente que veu a exposición e sumamos 10.000 personas. E que coa axuda das institucións e de asociacións como as Palilleiras de Sarria, Sarricanta, Crearte ou da Asociación Oserval buscará a súa consolidación logo de 10 anos. Esperamos que este ano sea, ademais de un ano de consolidación, un ano en que quede claro que esta mostra xa é unha mostra firme e segura. Comarca de Sarria no Camiño estará exposta dende o próximo domingo ata o 20 de outubro. De entrada libre, a exposición estará aberta todos os días da semana, dende as 6 ás 8:30 da tarde.